Xuntos, a agardada estrea de Máis Cuñados, que é o que estamos a escoitar, o tráiler. Chega hoxe os Cantones Cines a Coruña, un día antes de que a película chegue ás salas do cine do país. Vanse xuntar, ademais, xuntos os tres, Touriñán, Federico Pérez e Miguel de Lira, protagonistas do filme, xunto co resto do equipo artístico e técnico. Imos ter a oportunidade de veros, van pasar polo fotocall antes do inicio da proxección, e temos connosco aquí para abrir boca a Touri. Moi bo día, moitísimas grazas. Moi bo día, que día maravilloso, moi falando bo do tempo. É verdad que sí, é verdad que sí. E temos moita gana, ademais, de ver esta nova entrega, esa acción que se sitúa un tempiño despois, non? 2 anos despois do que aconteceu na primeira. Sí, coincide máis ou menos co tempo de rodaxe tamén da primeira que a segunda, entón si é como xa pasou un tempo, xa pasaron como 2 anos e estes tres pois volvense a meter nun lío, se cadra aínda máis gordo que o primeiro, porque se na primeira había un secuestrado, nesto xa arrancamos cun morta. O lío vai ser gordo. Bueno, ben, promete ser gordo. O dicía o teu cuñado na primeira peli, o día que falte o pulpo, haberá unha guerra civil, vostedes agora un posto de pulpo. Certo, creo que da dieta básica nosa galega eu creo que non pode faltar, senón é o plato por excelencia, porque non podemos escoller un, porque son tantos. Podríamos fazer unha peli con cada plato. Ai, pero en Ourense, pegado ao Ribeiro, case pega pulpo. Pegalle ben, sí. O Antroido e o pulpo son dos protagonistas principais desta comedia. Os cuñados son importantes, pero eu pollería adiante o pulpo e o viño. No, personaxes total. Que tal foi ese momento reencontro? Porque pasamos xa a familia real isto. É verdade, xa era, digoche que a primeira foi moi intenso, a primeira de cuñados foi moi intenso porque nos tocou aínda, era a nosa primeira rodaxe na pandemia, aínda casi saindo aí con as medidas de seguridade e de protocolos de tal que eran increíbles, e convertímonos nunha familia de verdade. Naquel momento xa moitos deles xa éramos familia, xa éramos moi amigos. E agora esta segunda volta pois estábamos desexando que acontecera, porque despois do éxito da primeira sabíamos que iba a ser, pero non sabíamos cando. Entón, pois a verdade que a rodaxe é gozar, é disfrutalo, é xogar con grandes aínda encima da interpretación deste país, tanto elas que son fantásticas, María Vázquez, Yolanda Muiños, Eva Fernández, Mela Casal, que non se pode pedir máis. Os tres son artistas, pero elas, cuidado, son unhas fenómenas. E ti que falas de xogar, sei que xogaches bastante, porque pareceme que nesta peli nin especialistas nin nada. Pois a verdade que erro meu, quizá, e sobre todo pagou o meu lombo a miña espalda, porque fun de campeón aí nunha secuencia, que tampouco é para tanto, pero bueno, había que pegar un chimpo, saltar dentro dun congelador, yo si non rompín a espalda de milagro, porque foi, eso fago eu, eu xoguei a balonmán, que temos levado golpes, bueno, é o fútbol, isto é peor, é o fútbol que e o congelador no interior non é plano, non é plano de todo e casi tronza, pero bueno, valeu a pena porque queda unha secuencia moi simpática e ao final hai que dalo todo, eu como a Tom Cruise, igual, sabes, el tira secar motos polos acantilados, pois eu meto menos congeladores. Veña, non hai problema. Adiante. Temos entradas, Touri, para esta preestrea na Coruña, hoxe a noite, pero que tal foron o resto? Que tal está funcionando nas preestreas? Pois preesteamos realmente en Ourense, ¿no? por localización, porque acontece a peli ali, porque lle tocaba e o merecen, porque tamén hai a implicación da Diputación, de toda a comarca do Ribeiro, tamén de Ourense cidade, pois tocou ali e a sensación foi maravillosa, porque nós podíamos ver algún premontaxe, algunha cousa, xa ibas vendo que iba a haber risas, pero ata que o ves co público, hasta que o escoitas, sobre todo, hasta que sintes e escoitas o público nunha sala de cine, non dis, pois está o choio feito. Entón quedamos moi tranquilos de, está ben, a xente vai ir ao cine e vai se divertir moito. Ti que pasaches aí tanto tempo, con toda esa presencia na televisión, pero con xente tamén precisabas dese, ¿no? Feedback da xente rindo. Sí, é verdade. Vaya, eu estou traballando agora quizá máis que nunca no teatro e no directo, que
por excelencia o lugar onde xa tes o feedback directo, xa non hai que esperar a unha audiencia, xa non hai que esperar a que sepas se riron ou non se riron, ben dicho moitas entradas en taquilla dun cine, senón que xa se rin aí, quero dicir, se non está ben, xa non se rin, e se está ben, botan o tempo do espectáculo rindo. Neste caso había que esperar a isto, é un proceso do cine complicado para eso, pouco de agobio, porque estará ben, estará pasada, estará non, pero velo con público é fantástico. Neste caso, hai veces que pues quedarás de outra maneira, supoño, pero neste caso foi a resposta da xente que estaba en Ourense outro día foi maravillosa, e esperamos que hoxe na Coruña sexa guai, e a partir de mañá en todos os cines de Galicia, porque ademais está, creo que é a única peli que está en todos os cines de Galicia, quero dicir, estas cosas que nos gusta contar tanto de datos históricos. Pero que é difícil, por iso é tan bo, porque non é fácil, e, sobre todo, hai que apoiar e seguir indo semana tras semana, porque conservar esas pelis en cartelera tamén é difícil. Moi difícil, ademais, estrear no medio de todas estas cousas espectaculares que chegan de Hollywood ou do cinema nacional, con uns presupostos que nos triplica, bueno, que son 100 veces máis, pois unha peli en galego con comedia, pois é como ir ver o Galo Deportivo, vas ver os nosos, pois se tens que escoller, eu escollería os nosos. Entón, a hora de escoller unha peli no cine, por eso lle recomendo a todo o mundo que aparte de ir ver os nosos, van a pasar ben. Espérate que está falando do Depor e agora vou saltar, porque claro, tendo aquí a Sabonis, teño que falar do Básquet Coruña. Tamén, ainda que é máis do COP, é máis do COP, que están pasando non mal tampouco, pero o do Básquet Coruña este ano é espectacular. Non sei, é un pouco como do Depor, é mellor que vivimos nunha cidade complicada para estas cousas, é mellor, como decía outro, non botar foguetes antes de tempo ou non facer a festa, non, antes de que non las quitan de las manos. Pois esa, eu creo que estamos todos co mesmo rollo, co cuiño apretado de xa queremos saltar, Salta o campo. Pero aguanta, facemos como que non nos importa moito, como que non lle damos importancia porque xa será cando teña que ser, pero o día que sexa, vai a festón, vai ser todo o que vai pasar este ano na Coruña co deporte, tanto masculino como femenino, creo, co básquet, co fútbol, bueno, vai ser espectacular. Bueno, ao final vaise, se falamos de outras cousas, e o que queremos é que tamén seña unha festa o que suceda de novo con máis cuñados a partir de, bueno, hoxe a preste a partir de mañá no cine, e lembramos tamén pois que se pode ver a primeira parte, por exemplo, na plataforma de Radio Televisión Española de xeito gratuito, cando cada unha queira. Así que, Touri, moitísimas grazas por achegarte ata aquí, moitísimas grazas por estar connosco, que vaya super ben, que irá seguro. Pois moitas gracias a vos, e vémonos no cine.